Tras varios anos de loita contra a AME e axudando a moitas outras persoas afectadas por esta enfermidade, Merche Álvarez atopou un tratamento para ela en Corea do Sur. Pero a solución tiña un alto custo. O prezo do novidoso tratamento coreano superaba os 80.000 euros. Para recadalos, a presidenta de Galicia AME comezou unha campaña en busca de doazóns para axudala. Un obxectivo Corea que rematou con éxito. Sí, xa está cumplido e a verdade é que son un montón de emocións, unha montoña de sensacións que ando para arriba e para baixo. Increíble. O obxectivo conseguiuse grazas á colaboración de moitas persoas. Unha barbaridade. Todo o mundo se volcou. Isto ten saleu do pueblo, de unha punta da comarca a outra. E tamén foron moitas as asociacións e administracións que realizaron iniciativas para recadar fondos. Pois mira, hubo tantas que a verdade é que me costa incluso lembrarlas, pero houve desde un partido benéfico de fútbol, houve andainas, houve magdalenas solidarias, houve muffins solidarios. Todo o mundo puxo o seu granciño de area para que me vaya a Corea. Merche xa comezou cos preparativos da viaxe. Agora agardará a cuarentena para evitar que a pandemia poida retrasar a súa partida. Estou un poquinho agobiada, pero a verdade é que eu marcho moi contenta, moi esperanzada. O que é a parte médica, estou moi tranquila, pero bueno, son un montón de sensacións. Que me vou a outra punta do mundo con unha enfermera, e entonces son moitas sensacións encontradas. O tratamento coreano freará a expansión da súa enfermidade. Merche mostrase ilusionada coa nova vida que lle agarda por diante. Sí, sobre todo pensar no que no futuro a partir de agora, sei que me vai cambiar a calidad de vida. Sei que me vai cambiar a calidad de vida ca a miña familia, co meu vínculo máis estreito. Entonces, pois, despois de tanto tempo, a verdade é que moi esperanzados. A cambadesa quixo agradecer o apoio de toda a xente que colaborou no Obxectivo Corea. Agora partirá para Asia o 12 de setembro e a súa estancia durará 16 días.